Non, xa está, xa chego. Sí. Ola, boas tardes. Bueno, extrañará un pouco que esteu facendo aquí as funcións de alcalde no pleno. Paseivos agora un escrito feito polo secretario explicando un pouco esta sustitución. Bueno, o alcalde non está, polo tanto, o normal sería que se fixera de delegación expresa de funcións, pero tal como vedes aí, contemplanse dúas excepcións, a posibilidade de que o alcalde se ausente 24 horas do termo municipal ou que, por causa imprevista, lle sexa imposible facer esa delegación. Entón, bueno, o problema ou axústase a este segundo caso ou o alcalde pois está no hospital e entón non pode asistir a esta sesión. Esa é a causa de que non estea e de que estea eu presidindo o pleno. Eu, en nome de todos, pois desexolle un pronto restablecemento da saúde e que poida estar aquí canto antes. Entón, bueno, dito isto, pasamos ao primeiro punto do día, que é a aprobación da ata anterior da sesión do 4 de xuño de 2026. Non sei se hai algo que comentar, se non. Pois pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobada por maioría. O segundo punto é o ditame da proposta de festivos locais do ano 2027. Hai ditame da comisión? Sí, se aprobó en comisión por unanimidad de los asistentes a la misma. As datas de 16 de xullo e 24 de xuño, creo que é. Sí. Son xoves e venres. Venres 16 de xullo de 2027 e xoves 24 de xuño de 2027. O día do Carme e o día do San Xoán. Entón, non sei se queredes intervir. Simplemente decir que o Día do Carmen evidentemente ten que ser festivo local porque é a patrona da nosa vila, e o día 24 de xuño, bueno, pois é unha festividade que no noso concello, nas parroquias e ademais nas zonas da vila, e todos os veciños celebramos o San Xoán. É unha festa que é importantísimo, para non deixar as nosas tradicións a un lado. Creemos que o San Xoán é máis a festividade do Carme, que son dos días máis importantes que consideramos. O día 24 de xuño, o ano pasado e algúns dos anos de atrás, uns puxémonos desde o Concello festivos locales e outros desde a Xunta. Este ano, desde a Xunta non é festivo local e decidímoslo poñernos. Partido Popular. Nada, xa comentamos outro día en comisión que aquí sempre houve unha tradición entre alternar algún ano o Luz de Entroido, martes de Entroido, dependendo como cadrase, pois a Santa María o 16 de agosto e evidentemente o 16 de xullo, creo que todos os anos que eu, sí ou sí, do Día do Carme. E o resto, máis ou menos foi pivotando. A verdade que botamos un ollo que é o calendario e as propostas que había xa por parte da Xunta, pareceu-nos ben deixar este de 24 de xuño. Eu creo que habíamos proposto fai 2 anos ou 3, porque non me acordo se nos últimos 10 anos había proposto, pero, calquera das datas nos parecía boa, así que, sí, parecenos ben o 24 de xuño e o 16 de xullo. Normalmente é bastante recurrente esas datas, 24 de xuño, Luz de Pascua, martes de Entroido, soen ser sempre as mesmas. Pois pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade.
Pasamos ao punto 3, que é a proposta de moción sobre o apoio á actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega. Hai ditame tamén da Comisión. Tamén hai un dictamen positivo en comisión, se adoptó con 4 votos a favor e 4 abstenciones. Pasamos a debatila. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular para explicar a moción. Ben, boas tardes. O Grupo Municipal Popular trae a este pleno unha moción para apoiar a actualización do Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega e para solicitar ás forzas políticas con representación no Parlamento de Galicia que retomen o diálogo e tamén traballen un novo consenso sobre a política lingüística. Convén aclarar que non estamos votando a aprobación definitiva dun plan pechado nin cada unha das medidas que poida incluir, porque son bastantes. O que decidimos é, se consideramos necesario, actualizar unha planificación lingüística que ten máis de 20 anos, e se esa actualización debe facerse mediante o diálogo e o acordo. A Lei de Normalización Lingüística de 1973 e o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, aprobado o 21 de setembro de 2004, saíron adiante por unanimidade no Parlamento de Galicia e ese consenso permitiu situar a lingua por riba das diferenzas partidarias. O Estatuto de Autonomía recoñece o galego como lingua propia de Galicia e obriga aos poderes públicos a garantir o seu uso normal e oficial e a promovelo. A defensa do galego non pertence a ningún partido, é unha responsabilidade institucional compartida. E dende a aprobación deste plan, a sociedade galega mudou profundamente. Cambiaron as formas de comunicación, o consumo cultural, as redes sociais, a realidade demográfica, os hábitos da mocidade e a relación coa administración. É un documento elaborado fai máis de 2 décadas, evidentemente necesita ser revisado e adaptado aos novos retos, e a proposta de actualización elaborouse precisamente coa participación de 11 comisións sectoriais, máis de 130 profesionais e alrededor de 1.400 achegas de institucións, entidades e particulares. Iso non significa que o documento sexa definitivo, senón que existe unha base sólida para que os grupos parlamentarios negocien e acaden novos acordos. Precisamente por iso, esta moción non pide unha adhesión incondicional ao texto, senón que é apoiar a súa actualización e reclamar diálogo a partir de aí para construir un consenso amplo. Alguén podría decir que este é un asunto autonómico, é certo que a aprobación do plan corresponde á Xunta de Galicia e ao Parlamento, pero os concellos tamén temos responsabilidades na promoción do galego a través da cultura, da comunicación institucional, das entidades xuvenis, os servizos públicos e a relación diaria coa veciñanza. En Arzúa o galego continúa moi presente nas familias, no sector agrario, no comercio, nas asociacións e na vida social. Porén, iso non garante a súa transmisión ás novas xeracións, nin a súa presenza suficiente nos espazos digitais, profesionais e culturais. E por iso é necesario un plan útil, actualizado e baseado no acordo. O Grupo Municipal Popular está disposto a estudar emendas que melloren o texto, sempre que respeten o seu objetivo esencial, que é actualizar o Plan Xeral de Normalización, promover o uso do galego nos novos ámbitos sociais e recuperar o consenso político. Non sería coherente pedir diálogo no Parlamento e recitalo neste Concello. Con respecto ás emendas do BNG, o documento xa foi presentado públicamente e está disponible na web oficial da Xunta. Ademais, os grupos parlamentarios xa anunciaron contactos para incorporar achegas, cando menos o Grupo Socialista e o Grupo Mixto, polo que existen canles suficientes para que calquera formación con representación parlamentaria formule as súas propostas, e por este motivo o Partido Popular de Arzúa rexeita a emenda presentada polo BNG, xa que propón manter íntegramente o modelo anterior, algo que non ten moito sentido, ao mesmo tempo que se promove a actualización e modificación do plan, que se pida aplicar íntegramente o mesmo. É necesario, evidentemente, cambiar parte del. Precisamente o objetivo desta iniciativa é actualizar o plan, que identifica precisamente as limitacións na aplicación do decreto 79/2010, que é algo que aporta aí como unha crítica ao BNG. E tamén formula novas medidas para responder á realidade actual. Tampouco resulta necesario exixir agora un orzamento específico, porque moitas actuacións poden desenvolverse coa vontade dos responsables políticos, non sería necesario gastar, pero sí que, en todo caso, o propio documento establece que a aplicación anual do futuro plan deberá ir acompañada dun orzamento suficiente que garanta a súa viabilidade. O galego forma parte da identidade da cultura e da vida diaria da Arzúa. A mellor maneira de defendelo é favorecer o seu uso, facilitar a súa aprendizaxe e reforzar a súa presenza nos ámbitos onde se desenvolve a sociedade actual, sempre dende a conveniencia
sen confrontación entre linguas. Votar a favor desta moción non significa aprobar un documento definitivo, significa apoiar a actualización da política lingüística de Galicia e defender que ese proceso se leve a cabo mediante o diálogo, a negociación e o mellor consenso posible. Por todo isto, solicitamos o voto favorable dos grupos municipais. Moitas grazas. Ten a palabra a voceira do Partido Socialista. De cara ao novo plan da Xunta de Galicia, o PSDG quere desenvolver un traballo coherente e eficaz sobre o falso problema que o Partido Popular xerou coa lingua galega. Sobre todas as cousas, o galego é un patrimonio a defender, igual que o noso arte, a nosa paisaxe, a nosa arquitectura e o noso medio ambiente. A lingua e a literatura que nos definen son patrimonio de todos. Ninguén é máis ni menos galego. Ninguén ten a facultade de outorgar títulos ou territorios emocionales sobre quenes somos con respecto á nosa lingua. Os socialistas defendémola a lingua en toda a súa extensión e sempre procuramos agromala, implementala e facela universal. Deféndenos máis que nunca a frase de Luis Suárez que decía: queremos encher o mundo coa nosa diferencia. Ese é o mellor lema para levar adiante unha política que sería comprometida coa lingua. Despois de crear o problema co decreto do plurilingüismo e tras as últimas enquisas que o Instituto Galego de Estadística puxo en riba da mesa sobre a caída libre da empregabilidade da lingua galega, o Goberno da Xunta de Galicia trae, despois de 2 anos e medio, desde o inicio desta legislatura, un plan xeral con perto de 700 medidas. Desde o Partido Socialista, ao contrario que outros partidos, acudiu á chamada do PP cando decidiu conformar unha serie de comisións para construir un plan que foi presentado fai unha semana. Tivemos desde o PSG, eu falo desde a posición do PSDG, non? Tiveron unha compañera do partido en cada unha unha compañera ou un compañero en cada unha das comisións. O funcionamento de algunha delas deixou moito que desexar. Aínda así, con lealtade institucional, seguimos participando para ser coñecedores da primeira man do que estaba acontecendo. Isto pasou nos últimos meses, non? O PSDG, ao contrario que outros partidos, como decía antes, acudeu a estas reunións. O deslavazado do proceso mesmo e tardanza en presentar este plan son froito do propio funcionamento da Consellería de Cultura. Recordamos aquí que desde o inicio da legislatura esta Consellería ten no seu haber unha serie de erros como a caída libre do uso do galego, a desprotección do patrimonio galego ou a pésima xestión do postulado da Ribeira Sacra a patrimonio da humanidade, por exemplo. Trataron de solventar tardanzas en presentar o plan facendo unha especie de show e posta en escena cando o plan aínda non foi nen sequera aprobado no Parlamento. Agora o Partido Popular amosou unha presa inaudita por aprobar este novo plan. De feito, convocou aos grupos parlamentarios o día 21 de xullo, insistindo unha e outra vez que estamos ante unha emerxencia lingüística e hai que consensualo canto antes. Evidentemente, o que queren é presionar para aprobar canto antes este plan. O próximo 28 de xullo tuveron unha reunión na que non chegaron a ningún acordo e desde o PSDG vais estudiar tanto cos compañeiros e compañeras que estiveron nas comisións como coas institucións como o Concello da Cultura Galega e a Real Academia Galega, Nova Escola Galega, o Comité de Intercentros da Radio e Televisión de Galicia e o Colexio de Xornalistas ou a Federación das AMPAs. Este documento precisa un consenso ben estudiado e compartido. E a razón principal para que sexa así é que o PSDG quere resolver dunha vez por todas o falso problema creado polo Partido Popular. Non podemos despachar desde o noso partido nin unha moción nin unha reunión parlamentaria de 2 horas as nosas aportacións indiscutibles ou a apreciacións e puntualizacións necesarias. Por iso, reclaman desde o noso grupo parlamentario ter un novo plan.
posiblemente somos conscientes de moitas das accións presentadas neste novo plan do Partido Popular, pero hai moitas nas que non o estamos e queremos discutilas. Un exemplo é o área de educación, unha das áreas máis importantes e a que máis pode facer por levantar o emprego da lingua galega. Con este plan, en riba da mesa, o Partido Socialista precisa un tempo para coordinar e tratar o que supón a nosa ruta de apoio á lingua galega. Se tivemos que esperar 16 anos para a elaboración, o normal é que non se faga en uns días, non? Entón, nos non o aprobamos de ningún xeito sen que se dea máis tempo a este... Hai que estudiar todo o tema, non se pode tardar facer as cousas en 2 días. Por iso precisamos tempo para coñecer a fondo e analizar un plan que vai ser ou teria que ser o motor para que o patrimonio da nosa lingua non desapareza. Non temos necesidade de correr neste momento cando non se tuvo durante 17 anos. A palabra vocera de María. Ben, pois, efectivamente, como xa se indicou, o BNG presentou unha emenda de engádega a esta moción porque entendemos que é unha moción na que hai moitas cuestións para poder apoiala que lle faltan. Nese sentido, pois, formulábamos a nosa emenda. Permitideme que gaste uns minutos, porque creo que o resto dos grupos non coñecen a emenda, por tanto, pois vouna pasar a ler para que se coñeza e porque considero de interese as cuestións que nela se abordan. A emenda o que indica é que se inclúan, como dicía, como emenda de engádega aos puntos que figuran na moción os seguintes. Como punto 4, derrogar o decreto 79/2010, coñecido como decreto da vergoña, e substituílo por un novo texto normativo que cumpra, cando menos, cos mínimos fixados no actual plan xeral. Un 50% como mínimo de docencia en galego e a supresión do veto a impartir matemáticas, física e química e tecnoloxía na nosa lingua. Como punto 5, cumprir íntegramente o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega, vixente, aprobado por unanimidade no ano 2004. Sexto, avanzar cara á aprobación dunha actualización do Plan Xeral que teña en conta as achegas e propostas de institucións e entidades sociais tales como as recollidas no protocolo Lingua Vital, froito do consenso de centos de entidades sociais e culturais. Sétimo, incluir no texto final do plan un cronograma vinculante de aplicación das distintas medidas xunto co establecemento de instrumentos anuais de seguimento e avaliación do seu cumprimento. E oitavo, comprometer un orzamento anual extraordinario que garanta de xeito efectivo a execución real de todas as medidas planificadas. Ben, como dicía, formulamos a emenda porque consideramos que esta moción carece deses aspectos que se recollen na emenda. Pensamos que é unha moción na que tampouco se fai sequera unha mención á situación actual que ten a nosa lingua e a unha mínima análise sociolingüística de por que chegamos a esta situación. Eu quero lembrar que, efectivamente, en outubro do ano 2024, o Instituto Galego de Estadística informou de que o galego, por primeira vez, deixou de ser a lingua maioritaria de Galiza. Só o 7% das crianzas falan galego sempre, só o 7% cando no ano 2018 era o dobre, estábamos no dobre desa cifra, e un de cada 3 menores de 15 anos recoñece que non é capaz ou non ten suficiente competencia para falar galego. E ademais, agora, máis recentemente, vimos de coñecer tamén que o galego é a única lingua oficial do Estado español que perde falantes. A única do Estado español que perde falantes, non? Ben, pensamos que, evidentemente, con estes datos a situación non se pode calificar máis que de emerxencia lingüística, como xa moitas entidades e moitas plataformas en defensa da lingua o veñen así, denunciando desde o coñecemento deses datos no ano 2024.
é evidente que non se pode obviar que esa é unha realidade que está aí, ya que non se chega por acaso, non? Chegas a esa realidade cando non se lexisla a favor do galego, cando non se fan políticas a favor do galego, senón o contrario, non? O exemplo máis palmario, témolo no ensino, efectivamente, agora o portavoz do PP xa acaba de anunciar que non se vai apoiar a emenda. Por tanto, é evidente que o BNG non vai votar a favor desta moción. O primeiro punto desta emenda, o que demanda é que se derrogue ese decreto da vergoña, o coñecido como decreto da vergoña, o chamado o mal decreto de plurilingüismo, que no ano 2010 entrou en vigor. E, como digo, o exemplo máis palmario da terrible situación que vive a nosa lingua témola no ensino. Isto non é algo que digo o BNG, a Real Academia Galega, o Consello da Cultura Galega veñen denunciando isto desde fai moitos anos. Hai unha prohibición do ensino de determinadas materias que se poida dar en galego, xa o dicía a propia emenda, materias como matemáticas, física e química ou tecnoloxía está prohibido que hoxe en día se poidan dar en galego no noso país. Que dicir da educación infantil? Eu calificaríao de que se algo é o ensino hoxe en día é unha trituradora de galegofalantes, porque as cifras están aí, as crianzas saen das súas casas falando galego e pasan pola etapa escolar e saen falando castelán, e o que é peor, sin competencia ningunha en galego. Esa é a triste realidade que temos no noso país coa nosa lingua, que non é un elemento folclórico, nin é un adubío para sacar un día a pasear e a dicir que palabras máis bonitas temos, senón que é, como dicía, a lingua propia deste país. Ben, o triste é que o Partido Popular siga enrocado en non facer... en non escoitar, en facer caso omiso destas demandas, de derrogar ese decreto da vergoña, de facer outra política lingüística proactiva co galego, mas non sorprende, porque de alguma maneira chegamos a isto, non? O Partido Popular hoxe fala de consenso e o primeiro que rompeu todos os consensos foi o PP no ano 2009, cando decidiu aliarse coa ultradereita, daquela enmascarada baixo o nome de Galicia bilingüe. Hoxe xa non necesitan travestirse tanto, xa directamente son Hablemos Español, que era o que realmente querían. Ali estaba o señor Rueda detrás desa pancarta, non? Vostedes querían acabar co galego, impoñer o castelán, e aí está o resultado. E o segundo dos consensos que vostedes tamén racharon foi precisamente coa aprobación dese decreto da vergoña, non? Que efectivamente conseguiron con el o que non conseguiu sequera Franco, que é que hoxe por hoxe unha de cada 3 crianzas menores de 15 anos non saiba falar a súa lingua, a lingua propia do seu país. Malia que moitas das familias fagan esforzos realmente importantes para que esa transmisión xeracional non se perda. En definitiva, creo que pouco máis resta por dicir. Para que haxa consenso, ten que haber quen estea disposto a escoitar do outro lado, a modificar unha política errática durante 17 anos, desde logo destinada non a favorecer o galego, senón a leválo á inanición, no que está hoxe por hoxe, e desa maneira nin hai consenso social, nin o haberá, se vostedes seguen enrocados nesa posición do non ao galego, porque as persoas que queremos que o galego siga vivo, que estamos orgullosos e orgullosas da nosa lingua propia, nunca ímos poder consensuar nada con quen o prohibiu, con quen quere acabar con ela e con quen lexislou para que hoxe as nenas e nenos galegos non saiban falar a lingua propia do seu país, máis nada. Bueno, eu vou a ser breve, vou me centrar nun punto da moción. Cando lín por primeira vez esta moción, quedeime así un pouco sorprendido, porque estás noutras cousas, botaslle un vistazo por riba, e a primeira sensación que tiven foi que non sabía moi ben a que viña a moción, porque había un pouco
vacía de contido, pero despois, nunha segunda lectura, pois deime conta pois que eu creo que unha moción anzuelo, a ver se picamos. E repetiches na túa exposición, Rafa, varias veces, que non se trata de apoiar o novo plan, sino de que é necesario ese novo plan e tal. Entón, eu eso entendería, é dicir, se a situación fora outra, é dicir, se non houbera xa un plan en riba da mesa, se estivéramos nunha fase previa na que tanto PSDG como BNG se opuxeran a que se redactara un novo plan e tal, entonces que nós que tuéramos que tomar partido, pero que hai un plan xa en riba da mesa. Entón, pareceme un pouco engañosa que se nos quere levar a utilizar para facer un pouco de presión. Nese sentido, vexo que hai unha contradición un pouco sospeitosa. Por un lado, pídese apoiar o documento, por outro, pídese diálogo sobre el. O normal, cando se quere diálogo e tal, primeiro negóciase, despois apróbase e despois apóiase, non ao revés, primeiro apóiase, despois apróbase e despois negóciase, non. Entón, nese punto de vista, non entendo. Tamén falaches varias veces de recuperar o consenso político e tal. Eu creo que é o goberno da Xunta quen ten que promover ese consenso, para iso está gobernando. E sen buscar a complicidade, neste caso, dos concellos para que se faga presión. Quero deixar claro que o noso voto, porque tamén pode ir por aí a moción esta, non é en contra do galego, nin en contra dun novo plan sobre a lingua, sino que se vota en contra de que o Concello dea un apoio previo a unha proposta que está en fase de debate e negociación. E, bueno, é un pouco o primeiro que teño que decir así para concretar algo. Ten a palabra o vocero do Partido Popular. Ben, unha cosa que comentabas, Begoña, sobre o tema da tardanza e que ahora se apuran, non o entendi moi ben. Está claro que dende o ano 2004 mudaron moito as cousas e si se puido facer antes, porque o PP xa leva anos gobernando, pero non entendí moi ben tampouco o tema de que che parecía que habían tardado moito e que ahora que estaban apurados. Eu creo que os prazos que se estuveron manexando non son tampouco demasiado apurados. Podría ser levar con máis calma, seguramente, pero, bueno, non é un plan definitivo, é unha proposta que se quixo presentar, logo de recibir unhas cantas, pero isto non é un plan definitivo, é unha proposta que está en riba da mesa, está todavía aberto o plazo para recoller melloras ese plan. O dixeche ben, o PSOE participou, o BNG puxo a trancos, non quixo tampouco realmente participar, entendo que participou a través de entidades nas que está moi involucrado, como a plataforma Queremos Galego e algunha outra máis. Entón, de alguna forma, si participou, non directamente, pero si participou. Entón, entendo que as propostas, pois, de alguna forma, ou as enviaron ou están todavía en prazo de enviar algunhas. O dixen antes na exposición da moción, o PP no ano 2004 apoiou esta iniciativa. Non gobernaba o PP daquela, e apoiou e sacouse adiante por unanimidade. Evidentemente, a proposta ou a intención do PP agora é que volva a suceder o mesmo, é dicir, que todas as forzas parlamentarias apoien este plan. Non entendemos tampouco a emenda do BNG, porque pretender que un dos obxectivos desta moción sexa actualizar o plan, recoñecendo ademais no que son ese documento que xa se presentou, que hai unhas deficiencias no anterior plan, que hai unhas deficiencias nese decreto que se nomeaba aí na emenda do BNG. Non entendo de que maneira se vai a actualizar, a modificar ese plan e ao mesmo tempo pedir que se aplique rigorosamente o anterior plan. Isto non é unha cuestión de engadir medidas, senón de cambiar algunhas das que estaban contempladas nese plan. Así que non entendo tampouco moi ben a emenda, polo menos en parte do BNG, non acabo de entender. José Luis, é iso,
O PP, basicamente, quere acadar unha unanimidade que se ve que a través do Parlamento é máis complicado, polo menos por parte do BNG non está pola labor. Intentarase a través dos concellos obter un pouco de presión cara a este BNG, que dende o principio se dedicou a opoñer a trancos, e o PP recoñece, a Xunta recoñece que dende fai anos se tomaron medidas de impacto para solucionar algúns problemas no uso do galego, e iso non quere dicir que se acadaran os obxectivos. Evidentemente, hai todavía necesidades en canto á normalización da lingua galega, por iso se propón este plan. Non son suficientes as achegas que se fixeron, perdón, as medidas que se tomaron nos últimos anos, pero con todo, Lucía, falabas dunha realidade que entendo que non é tal, porque hai que salientar que hoxe, a día de hoxe, o galego é a lingua máis falada de España, a parte, evidentemente, do español, pero das linguas que se falan en España, pois é a máis falada. É a comunidade autónoma que máis emprega a súa propia lingua por diante mesmo de Cataluña ou do País Vasco. E isto non é algo que diga o PP da Xunta, que di o propio Consello da Cultura Galega. E cito textualmente: Galicia destaca polo uso da lingua propia ao situarse por riba doutros territorios. E tamén engade: Galicia destaca pola baixa proporción de persoas que nunca empregan o galego. E hai uns datos que prácticamente o 100% da poboación en Galicia entendio, sabe ler, falar ou escribir, despois cada un practica según entenda, pero é a lingua cooficial con niveis de competencia máis elevados de España, é o idioma cooficial máis falado da Unión Europea, e a última enquisa, precisamente de percepción social do Instituto Galego de Estadística, constata que o bilingüismo cordial funciona. A ampla maioría das familias interactúa tanto en galego como en castelán. O 94,5% das familias afirman que os seus fillos saben falar galego e o 67% emprégano de xeito cotián. Moitas gracias. Abrimos o segundo turno de palabra. Ten a palabra a vocera do PSDG. Refíreste a ti a que fixestes as cousas con prisa por sí, porque no seu momento o Partido Popular apoiou no 2004 pero que foi en consenso, é un traballo conxunto. Realmente non se presentaron un documento xa feito, porque isto das mocións, o que decía José Luis, realmente é un paripé, porque sabemos que non van nin admitir enmiendas, nin moito menos, nin do PSDG, nin do BNG. E se as admiten, serán mínimas correccións. Este é un documento moi rápido que teria que ser consensuado e logo facer a proposta, digo eu. Por iso hai a rapidez. Desde o 2024 non creo que poderíamos ter máis tempo para consensuar este documento. É ao que me refiero. Bueno, para as cuestións que o voceiro do PP di que non entende, xa llas explico. Bueno, o primeiro, comezar por dicirlle que se vostede sabe algo, non, da situación da nosa lingua, saberá que hai un plan xeral de normalización lingüística que foi aprobado no ano 2004 por unanimidade, e que dese plan o Partido Popular decidiu non aplicar nos 17 anos que vostedes levan no goberno desde o goberno bipartito, non? Moitas desas medidas que xa digo foron aprobadas por unanimidade e co consenso social necesario e con todas as entidades do ámbito da sociolingüística galega proclives, non, a esas medidas, vostedes decidiron non aplicalas. En ese sentido, ese plan está vixente, teñen na súa man aplicalo, non necesitan inventar a pólvora, non necesitan andar facendo máis fastos, nin convidar a máis cantantes a que lles decoren os seus actos propagandísticos. Apliquen ese plan, que o teñen vixente agora mesmo. En paralelo, póñanse vostedes a traballar en medidas reais, con orzamento e con legislación que revirta a situación do galego, porque vostede, ademais, quere tapar o sol con un dedo. Vostede, por moito que diga, os datos do Instituto Galego de Estadística están aí. E que nin sequera o Partido Popular, que nin sequera o Conselleiro de Lingua se atreveu a tanto, o señor Rivadulla. Vostede acaba de dicir que os datos do OIGE sacámonos da manga. Non invente, non queira terxiversar a realidade. A realidade que temos é de perda aceleradísima de galegofalantes, e xa non só iso, de perda de transmisión xeracional da lingua, que iso é o máis dramático. Iso é o máis dramático, que as nenas e nenos do futuro
futuro, da Galiza do futuro, non van coñecer, non van ter capacidade, non van ter competencia na súa lingua propia. Esa é a realidade, e non o digo eu, dinllo todos os sociolingüísticos deste país e dinllo as entidades lingüísticas deste país, empezando pola Real Academia e seguindo polo Consello da Cultura Galega, por citar dúas, pero poderíamos falar de moitas máis académicas e moitos máis académicos que llo din, e xa digo, nin sequera o conselleiro de Lingua se atreveu a tanto, non? Efectivamente, para que haxa medidas reais ten que haber orzamento, ten que haber legislación e ten que haber vontade de facer algo máis que un paripé propagandístico, que é o que vostedes viñeron facendo até agora. Nós preguntámonos, van vostedes nalgún momento dar resposta aos retos que demanda o futuro do galego, empezando, como lle dicía antes, como van vostedes reverter a perda de falantes, como se vai garantir a aprendizaxe do galego cando un de cada 3 mozos recoñece que non sabe falar galego, como se vai reforzar o apego ao galego na infancia para que as nenas e nenos que entran falando galego na escola non saian falando castelán e sen ter competencia lingüística en galego, como se vai acoller a nosa lingua ás persoas migrantes, como se vai facer ese acollemento lingüístico ás persoas migrantes, que son parte xa da nosa sociedade, como se vai garantir que os dereitos lingüísticos son parte dos dereitos humanos e que as persoas que falamos galego temos dereito a poder vivir 100% no noso día a día en galego, que non é un dereito que teñamos garantido neste momento, para que teñamos realmente unha plena normalización lingüística no noso país, no país no que vivimos, no que queremos criar as nosas fillas e fillos. O seu plan non resposta a nada disto, e a realidade é que, das súas palabras, o único que se pode concluir é que non resposta a nada disto porque non lles interesa, porque vostedes nunca lles interesou defender o galego, porque vostedes trazaron unha folla de ruta que foi a de poñerlle o finiquito ao galego, e nesa liña están, pero van a ter unha sociedade en fronte. Ben, neste pleno deronse debates longos e importantes sobre este tema, sobre a lingua, e o que se pode ver ao longo, eu recordo o do trilingüismo, pero o que se puido ver ao longo destes anos é que a situación foi a peor de cando houbo eses debates. Eu creo que estamos de acordo en que é urxente un consenso, pero tamén é urxente un plan que sexa ambicioso, porque senón volveríamos a estar caendo no mesmo erro que se caeu con todo o tema do decreto do trilingüismo e outras medidas que se foron tomando que non valeron absolutamente para nada. Se o goberno da Xunta non é capaz ou non de facer o esforzo por acadar un consenso neste tema, no tema da lingua, que eu creo que non hai outro máis importante, pois entón xa non sei, non? Gustaríame ser optimista, tamén o digo, pero cústame, por un lado, eu creo que ese consenso é posible, porque xa foi posible unha vez, pero por outro lado non son nada optimista por algo que mencionaba Lucia antes, e que está aí, non, que son os novos amigos do Partido Popular, que antes, é certo, escondíanse debaixo das pedras, pero agora pois sacan peito tanto no tema da lingua como noutros dereitos. E se seguimos así, vamos mal. De aí tamén, e quero aproveitar este momento para aclarárvolo, é dicir, a miña é un tema personal, a miña pelexa contra o Partido Popular nas redes sociais, das que vos queixades moito, pois precisamente por iso, polos novos amigos que ten,
polo problema que está habendo contra eles as institucións e o perigoso que pode ser iso para as linguas oficiais do Estado español e de outros dereitos. Algúns países xa nos levan ventaxa en outros temas, como é, por exemplo, que en Estados Unidos xa hai xente que está a favor, e é un grupo numeroso, de que as mulleres renuncien ao voto. Esa é un pouco a sociedade que estamos alimentando, en eso é no que eu vos responsabilizo moito ao Partido Popular. E realmente hai que ter coidado a donde nos leva iso co tema de un asunto tan importante como é a lingua galega. Non sei se queredes decir algo máis, se non... Nada, por pechar. A ver, este documento ten 378 páxinas. Na primeira páxina xa pon que é unha proposta de actualización, non está pechado, repito, está todavía aberto a propostas, non é algo que teña que ser xa para mañá, pero bueno, entendo que os distintos grupos, en canto queiran participar, pois así se abriu a posibilidade. De feito, algúns participaron en comisións e isto, repito, non é un tema pechado. As necesidades que comenta aquí o BNG, o PP non as nega. De feito, faise o plan xeral por certo tipo de necesidades. Por moi ben que esteamos con respecto a outras linguas, non quere dicir que non teñamos necesidades, evidentemente se recoñecen aquí. E esas necesidades se satisfán coas medidas que veñen aquí propostas, nada máis. Eu creo que hai que ler o documento, repito, son moitas medidas, entendo que levo o seu, que de todas as medidas, evidentemente, non todos os grupos están de acordo, pero entendemos que son netamente positivas, e, repito, non é un documento pechado. Pois pasamos á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Contra 6. Hai que repetir. Repetimos a votación. Repetimos a votación, entón. Votos a favor da moción? Son 6 votos a favor e votos en contra. Son Begoña e 6 votos en contra. Entón, decide el voto de calidad de presidencia. Decide o voto de calidade do presidente do Pleno, neste caso o meu, polo tanto queda rexeitada a moción. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que é a dación de conta de decretos. Xa se vos pasou a información, non sei se hai algo que comentar, se non paso ao punto seguinte. O punto seguinte é un punto que se mete por urxencia, hai que votar a urxencia para que sexa incorporado. É necesaria a maioría absoluta para que sexa incorporado, e é un asunto o suficientemente importante para este Concello como para que non haxa problema en aprobar esa urxencia. E é unha proposta de alcaldía para pedir unha subvención nominativa á Deputación da Coruña para arranxar a ponte de Maroxo sobre o río Iso. Os motivos da urxencia tedelos especificados aí na memoria que firmou o alcalde. Un pouco por resumir, trátase de razóns sociais que non se nos escapa a ninguén, é dicir, agora mesmo queda interrompida parcialmente a conexión entre dúas parroquias, que é Maroxo e Lema, por culpa da inexistencia desa ponte, que económicos, os problemas económicos que causa a veciñanza, tanto polos recorridos alternativos que teñen que facer, o que en moitos casos conleva maior distancia e maior gasto, para as labores habituais
na agricultura, que supón tamén máis gasto. Outra razón serían as sanitarias, o tema de que se teñen que chegar servicios médicos, pois tamén se ven obrigados a dar unha volta máis grande para chegar, etc. Están aí todos especificados e para abreviar non me vou a estender máis. Entón, votamos a urxencia. Sí, votar a urgencia, sí. A urxencia para incorporalo á orde do día. Votos a favor? Unanimidade. Pois queda incorporado á orde do día e pasamos a debatila. Ten a palabra a voceira do PSDG. Ben, ti xa fixeches un resumo do que esta moción é unha moción que, bueno, esperemos que o Partido Popular, supoñemos todos que vai votar a favor, porque total supón un 20% nada máis, e que, bueno, que se molle a Consellería neste tema, porque estamos a falar... Non, estamos antes no punto anterior, que é a proposta para pedir a Vale. subvención a Diputación. Sí. Bueno, pois eso. Vale. Ten a palabra o voceiro do BNG. Ben, a ver, pouco que dicir. Bueno, creo que José Luis xa o explicou perfectamente. Todas e todos somos conscientes aquí da necesidade que temos de revertir o problema que hai nesa estrada actualmente, do custe que ten esa obra e, bueno, dos recursos que conta este Concello. Por tanto, se se presenta a oportunidade de que algunha outra administración poida botar unha mau, pois creo que temos que aproveitala. Por tanto, pois, evidentemente, facerlle chegar esa solicitude á Deputación, máis nada. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Ben, este Grupo Municipal Popular considera positivo que o Goberno tripartito traia a este pleno unha posible vía para axudar a solucionar un grave problema para o día a día dos veciños de Maroxo e mesmo outros, porque hai algúns que pasan ou pasaban a diario a ponte para traballar en parcelas do outro lado de Maroxo. Pero tamén compre salientar e lembrar que este mesmo tripartito non consideraba urxente en abril de 2025, xa fai máis dun ano, unha moción nosa para reclamar unha solución. E, además, sen embargo, celebramos xa no pleno de comezos de decembro de 2025 que todos nos puxéramos de acordo para pedirlle a Xunta e ao Ministerio de Transportes contribuir á financiación da obra. Xa indicamos no pleno anterior, fai 2 meses, que unha parte que seguramente axudou o estrago da ponte puido estar no paso de vehículos pola mesma ponte e outras pistas de Maroxo, como eran os dampers, os vehículos estes que cargados poden acadar unhas 60-75 toneladas ou mesmo unha grúa de grande dimensión, alrededor dunhas 100 toneladas, todas elas relacionadas coas obras na autovía. Dado que esta moción queda fora da ecuación o Ministerio, dado que no anterior pleno se comunicou por parte deste Goberno que estaban á espera de reunións e diversas medidas por parte do Ministerio, entendemos que ainda a día de hoxe conseguir unha confinanciación por parte do mesmo semella imposible ou case imposible, e nos gustaría tamén saber, de paso, que foi desa reunión, se houve reunión xa, se o Ministerio se comprometeu a adoptar algún tipo de solución para os estragos que se estaban reclamando en distintas vías do Concello de Arzúa por mor do uso dos vehículos para facer a obra da autovía, e en concreto esta, evidentemente, que é o máis importante, a máis grave, que é a situación da ponte Maroxo, e incluso tamén se falaba de que un dos temas a tratar na reunión era o tema da seguridade viaria, polo tema do elevado tráfico que hai na nacional, mentre non se remate a autovía. Nada máis, moitas gracias. Bueno, eu creo que a diferencia con respecto ás anteriores é que as anteriores eran mocións e tal, agora é unha proposta de alcaldía, bueno, co cal supónse que hai pois un compromiso por parte da Deputación de aportar para iso. Dito isto, abro outro turno de palabra. Ten a palabra o voceiro do PSDG.
Pasamos a votación. Votos a favor. Queda aprobada a proposta por unanimidade. Hai outro punto relacionado con este, tamén que se mete por urxente, que é unha moción por parte do equipo de goberno para solicitar a Xunta de Galicia, en concreto a Consellería de Medio Rural, pois que unha parte do custo da ponte, que sería en total un 20% do total da obra. O total da obra que son 311.568 euros e pediríaselle un importe de 51.498. Xustifica a urxencia o concelleiro Daniel Moscoso. Nada, bueno, o que acaba de decir José Luis brevemente, relacionado co punto anterior, onde traemos unha proposta para, bueno, a orde do día, para aprobar aquí no pleno a aprobación dunha subvención nominativa de 200 e case 6.000 euros por parte da Deputación, e nesta moción pois exiximos que a Xunta colabore co 20% restante, que, bueno, en comparación ao que nos dá a Deputación é unha cuantía menor, pero creemos que é importante, e o Concello de Arzúa agradecería moito, a verdade. Ten a palabra o voceiro do partido. Votación. Votamos a urxencia. Recordo tamén que De votar a urgencia e depois el asunto, sí. Por maioría absoluta tiene que ser. Vale, pois votamos a urxencia. Votos a favor. Queda aprobado para pasar ao orde do día e pasamos ao debate. Ten a palabra Daniel. Nada, o do que estábamos a comentar, nesta moción do Grupo de Goberno traemos aquí para aprobar e instar a Xunta de Galiza a Medio Rural unha subvención nominativa para a construción da ponte. O orzamento son 311.000 euros, a Deputación vai nos dar case 206.000 e, polo tanto, solicitamos a Medio Rural que nos conceda unha subvención de 498.000 euros, isto sen o IBE. Nada, está nas mans da Xunta do Partido Popular, realmente nestes 4 anos vai votar unha man, xa que a Deputación neste caso danos 80, o 20% que exiximos é unha cantidade ridícula en comparación ao que nos aporta a Deputación, e tamén para as arcas do Concello de Arzúa agradecelo, porque inda que a gran axuda da Deputación, que está gobernada polo PSDG máis polo BNG, é consistente, para o Concello poder asumir o restante, para nós ainda é moito, é bastante. E nada máis, eso, que o Partido Popular tamén ten unha oportunidade dentro da oposición de poder realmente preocuparse e axudar ás veciñas e veciños de Arzúa. Ten a palabra a voceira do PSDG. A Xunta, neste caso, acepte esta proposta que é moi necesaria. Eu, como decía Dani, a diferencia é bastante menor que o que pode aportar a Diputación, e que sabemos perfectamente que ahora mismo estánse firmando desde varias consellerías un montón de convenios, sobre todo nos concellos do Partido Popular, e solamente solicitamos que non miren a cor política dos concellos, senón o benestar dos veciños e a problemática que neste momento teñen os veciños da zona afectada pola ponte. Eu non moito máis que engadir, simplemente lembrar unha cousa que fai non tanto tempo, pois caeron, como xa lembrei varias veces neste pleno, dúas pontes o mesmo día, a Ponte da Regada e a Ponta Brea en Buente. Nunha aportou cartos patrimonio, na Ponte da Regada, a Consellería de Medio Rural, Deputación e Concellos, tanto de Santiso como de Arzúa, incluso adiantando os cartos da Deputación gobernada naquele momento polo Partido Popular.
polo que dixo o alcalde varias veces aquí no pleno, a Consellería, cando foi a Consellería de Medio Rural reclamar esta axuda, pois un pouco que se lle contestou foi que non se daban cartos para pontes e, bueno, eu sí que quero lembrar que sí se deron. Entón, ten agora unha oportunidade de ouro pois para, tampouco é que se lle estea pedindo, está se lle pedindo de todo o custo de 300.000 euros 50. Supoño que non é problema. E como os meus compañeiros pois xa reclamaron neste sentido a axuda do Partido Popular de Arzúa, pois espero que non haxa problema. E con isto dou paso ao Partido Popular. A ver, como a temática era a mesma, máis ou menos xa expliquei antes, evidentemente estamos de acordo, porque xa estivemos de acordo antes en reclamarlle a Xunta de Galicia, sexa a Consellería de Medio Rural, sexa a través de calquera consellería, como podía ser a mellor infraestructuras, non sei, que poñan cartos para sufragar o coste desta ponte, así que nesta ocasión vamos estar de acordo igual. Eu quero lembrar que tamén hai outras vías. Eu non sei como fixeron no Concello do Pino, porque fai uns meses se había feito público que unha ponte que tamén tiñan que necesitaba restaurar, evidentemente non era a mesma situación que agora, pero tamén era do Concello, creo que anunciaban que eran uns 100.000 e pico euros, evidentemente isto seguramente está máis do doble, non recordo a cifra cando foi o do Concello do Pino, pero non sei se en algún momento se chegou a contemplar esa vía, non recordo, era unha das liñas, se non lembro mal, de Agadir, e non era un convenio precisamente, senón que era unha subvención. Bueno, non sei se había unha outra posibilidade e o mesmo, se hai posibilidade tamén de exixirlle ao Ministerio, pois a nos tamén nos gustaría, pero bueno, nesta ocasión, esta moción solo se lle pide á Consellería de Medio Rural, a nos todo o que sexa axudar a solucionar este problema que é bastante grave e que xa seguramente debería estar solucionado por parte deste Concello, pois benvido sexa. Vale, pois pasamos á votación. Votos a favor da moción. Queda aprobada por unanimidade e pasamos ao último punto da orde do día, que son os rogos e preguntas. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. En canto a rogos, teño un que, bueno, creo que xa está solucionado, polo que me decía un compañero que non estaba seguro, porque creía que sí, porque estudios estuveron ali, que eran os columpios do parque, porque se movía moito o que era a estrutura, e había tornillos que estaban, pois eso, sen apretar, medio soltos, algún faltaba a tuerca, tiña o tornillo, e estes días de atrás estuveron aí, estuvo tapado, volvouse a destapar, non sei moi ben se ao final quedou arranxado, pero bueno, era un tema que estaba pendente de traer aquí como un rogo. Outro rogo, e isto é unha petición que, bueno, unha consulta que nos habían feito en ECA fai un tempo, e ademais que agora van a ter unha asamblea para a renovación directiva a mediados de setembro, que non sei se hai alguén que lle interese presentarse ou non, pero, bueno, tiña un problema, a través da Xunta non podían tampouco acadar máis, porque teña unha subvención para o tema de xerencia, para poder dedicarlle tempo a facer as actividades, e a través do Concello, pois, a verdade que a axuda que teñen é moi cativa comparado con outras entidades asociativas. Evidentemente, a ECA representa moitas empresas, representa unha cifra de negocio considerable. Hai concellos onde a cifra para a axuda coa entidade equivalente a ECA pois, é moito maior. Non sabemos se realmente houve intención por parte do Concello de aumentar esta cifra, pero algo que nos habían trasladado dende fai tempo, e a nos gustaría facelo público se hai posibilidade de cara ao vindeiro ano mellorar esa axuda, pois seguramente o agradecerían. Outro rogo que temos é na cima do lugar, na rúa cima do lugar, á altura de Casa Teodora, e isto é algo que tamén pasa pois á altura de Atocha, o chan é bastante esbaradizo porque fai verdín, como, bueno, tardará tempo en limparse e demais, pois cando chove algo, pois a situación, pois, como os podeis imaginar, complícase para algunha xente camiñar por esa zona, e hai xente que a veces, pois, ainda coñecendo a situación, a veces pois, despistas e pisan, e xa nos reportaron varias caídas de persoas
tanto abaixo a altura de Atocha como arriba a altura de Casa Teodora. Outro rogo que temos, e isto habíamos metido por rexistro fai uns días, nos gustaría que o control do horario da biblioteca se mellorara, porque hai peches en días laborais, hai ocupacións por outros usos e precisamente en época de exames, xente que necesita un maior apoio, que teña unha maior carga lectiva, necesita un maior apoio neste servizo, ao final atópanse que o servizo se reduce. E habemos solicitado por rexistro o seguinte, que o Concello de Arzúa proceda a unha revisión e ampliación inmediata do horario da Biblioteca Municipal, adoptando as necesidades reais dos estudiantes en épocas de exames e probas de acceso. 2, que se garanta o cumprimento estricto do horario anunciado, evitando peches ou atrasos inesperados das instalacións ou a súa utilización para actividades administrativas que impidan o seu uso ordinario como espazo de estudo. Nos gustaría que se propuxeran quizás outros locais para este tipo de actividades e non entorpecer o uso da biblioteca. E terceiro, que se adoten as medidas de planificación necesarias para que os procesos selectivos ou calquera outra actividade municipal non prexudiquen o servizo básico que debe prestar a biblioteca aos cidadáns. E como último rogo, no que son as glorietas que se fixeron agora recentemente polo tema do acceso á autovía á altura de Pastoriza, a primeira que hai indo daqui a Porto de Moros, pois o que o asfalto non está horizontal, non sabemos se vai quedar ao final así ou non. Entendemos que seguramente se xa algo temporal, pero esperemos que cando acaben de facer ali o que son as entradas e saídas, pois se dé un repaso ao asfalto e quede todo a nivel. Non nos gustaría que quedara así, porque ten un peralte e non precisamente hacia dentro. En canto a preguntas, nos gustaría saber cal é o motivo dos atrasos dos pagamentos das subvencións, porque tanto o tema de festas nas parroquias como o tema de actividades deportivas, educativas e culturais por parte das distintas entidades asociativas tivemos queixas nos últimos meses, xa tivemos queixas o ano pasado, xa protestamos, ao final o Concello había feito unha reunión para explicar cal era a situación, porque non se había sacado durante 2 anos a convocatoria destas subvencións. Pensábamos daquela que igual o Concello se poñía un pouco as pilas no que a tramitación, pero vemos que pasa exactamente o mesmo que pasa outros anos ou quizáis peor. Hai unha descoordinación, hai entidades que cobran antes, un tipo de actividades, outras cobran despois hai... Entendo que a mellor pode haber algún expediente que teña algún problema, pero non sei que tipo de información se proporciona aos beneficiarios, pero vense que están perdidos, porque algúns cobran unha parte, non entendo moi ben o que cobran porque non lles cadran cos importes en algún caso, nin do 80% mellor ou o 20%. Entendo que a mellor en algún caso pois non se estimen todos os gastos presentados e por iso se haxa un desconto, pero esas entidades tamén deberían ter unha resolución onde se constara pois realmente todos os gastos que se estiveron en conta e non ter que andar chamando o técnico de turno para preguntar. Esas cosas deberían aparecer xa por escrito no que son as resolucións dos expedientes. Outra pregunta é a que se debe a nova sanción por parte de Augas de Galicia por un tema de un vertido non autorizado. Xa constaba no ano 2023 que houve unha sanción que eran uns 5.000 euros de sanción. Entendemos que é polo mesmo motivo e agora vemos que nestes últimos decretos aparece un expediente con data de 7 de outubro de 2025 que ten que o Concello de Arzúa pagar, é dicir, todos nós, 7.500 euros. Outra pregunta, o Concello solicitou ou non solicitou unha subvención para o obradoiro dual de emprego? O último pleno habíamos preguntado por este tema, o Begoña coincidimos a saída, bueno, aquel día non tiña esa voz para falar precisamente, pero bueno, do pouco que despois podemos falar, entendinche que o Concello iba a solicitar e o prazo, que xa é a segunda vez que se ampliaba o prazo, se sacaba unha convocatoria e se había ampliado o prazo hasta o 26 de xuño para facer novas solicitudes. O Concello de Arzúa non sabemos se solicitou ou non, porque aparecen nos decretos algunha outra solicitude de axuda e temos decretos hasta o 23 de xullo e, sin embargo, non vemos que esa subvención para un obradoiro dual de emprego aparecera. Nos gustaría saber se realmente o Concello solicitou ou non, ou xa por segunda vez, o que xa sería de broma, deixou pasar esta oportunidade para ter un novo obradoiro de emprego aquí en Arzúa. Nos gustaría saber tamén que pasa co tema das licenzas. A verdade é que é un tema que vamos insistindo cada certo tempo, pero que non insistamos non quere dicir que non siga habendo problemas. É incrible que para proxectos
pequenos, que aquí tampouco non temos obras de Escorial, por desgracia, non hai grandes empresas que veñan con grandes proxectos que poidan representar un problema en canto a un tema administrativo, un tema técnico que requira de tempo para responder, pero son cuestións tan simples como un vado que se nos quixaron estes días atrás, que leva unha persoa máis de 15 meses detrás do Concello para que lle outorguen un vado para poder pasar un vehículo, o cal é increíble, ou máis de 4 anos, case 5, para unha licencia de actividade. Evidentemente, as empresas non poden estar agardando 4 ou 5 anos para ter unha licencia de actividade. Algún ten que se dedicar a outra cousa, porque se depende do Concello, vamos mal. Xa había problemas fai anos, cando houbera un período durante, xa non lembro cantos meses, creo que era dende principio de ano, que foi no ano 2019, se non lembro mal, cando houbera un cambio aí de secretaria, hasta que se fixeron uns cantos cambios, dende comezos do 19 hasta agosto do 19 non houve unha soa licenza no Concello de Arzúa. É certo que despois volveu outra vez a incrementarse o ritmo de licenzas, pero vemos que o Concello non é capaz de poñer esas pilas. Non é capaz de poñer esas pilas no tema de licencias, así como noutros trámites administrativos. Segue sin pagar as facturas que debe, segue sen pagar a entidades, a nós, evidentemente, xa levamos máis de 3 anos en cobrar, pero, bueno, outros estarán primeiro, e non entendemos se o tema das licencias se pasa exactamente o mesmo. Se é un tema administrativo, se é un problema dos traballadores, nos gustaría saber realmente quen ten a culpa, se é quen está por encima dos traballadores, é dicir, este goberno tripartito. Nada máis, moitas grazas. Boa noite. Bueno, dadas as circunstancias, Rafael, pois, xa se contestará. Eu vou simplemente a facer unha apreciación con respecto a este último que falaches do 2019, que é certo que houve un parón, pero xa teño explicado moitas veces que foi debido, e sabédelo perfectamente, que a chegada da nova secretaria naquel momento supuxo poñer en funcionamento todo o tema da administración electrónica, é dicir, formación da xente, todo iso, sabédelo perfectamente que hasta aquel momento estábamos tal. Tamén facendo fincapé en que cando entrou en funcionamento a administración electrónica fíxose obrigatorio presentar a documentación toda a través da administración electrónica. Se non existía, era imposible. Co cal, ese parón que houve aí, pois estaba máis que justificado e despois de xa, pero que outros concellos tiñan administración electrónica xa tal, recórdoche, non me fagas decir os motivos. Vale. Non era o alcalde quen tiña que poñer en funcionamento, non era función do alcalde quen tiña que poñer en funcionamento a administración electrónica. Vale. Bueno, dito isto, pois... Tuve unha reunión con eles, Carlos Maseu tivemos unha reunión, porque así se non lo solicitaron. Supoño que se contarían, pero nós desde o Concello colaboramos en todo momento, podeno corroborar, ademais é unha área que me corresponde a min, todos sabemos que facemos moitísimas campañas con eles, colaboramos, agora indemos facer unha no tema polo tema do inicio do cole, conxunta. O tema aquí non é o tema das subvencións, que nós teníamos que dar máis ou menos subvención ou ampliar a subvención. O tema de aquí é que non poden xustificar que lle deamos con máis subvención nós o tema do salario dos técnicos, do personal que traballan para a ECA. Neste caso, bueno, pois a técnica Cristina, que, por certo, é moi eficiente, non? Entón, o tema é a Xunta, máis que nada, porque non lle deixan xustificar o salario dos técnicos ca subvención que lle dan eles nos centros comerciais abertos. Por iso que, por moita subvención que lle deamos nós, ya subamos o triple, non vai ser factible porque non vai a subvención dos técnicos da ECA vai por outra liña. Entón, aquí o problema é a Xunta, non somos nós o Concello. Por iso quería aclarar isto, porque por moita subvención e moitas axudas que lle podemos dar, non van servir de nada, porque o problema é a liña da subvención da Xunta que lle nega, o sea,
houve uns cambios no tema da ECA nos centros comerciales abertos. Dou por rematada a sesión. Boa noite a todos. El 22, sí.